A convivencia entre os vehículos e os peóns sempre resulta complicada, moito máis se a rúa é peonil. Para evitar problemas e garantir a seguridade dos viandantes, o Concello de Vilagarcía estuda instalar medidas de seguridade nas rúas pechadas ao tráfico, e todo para garantir que por elas só circulen aqueles vehículos autorizados, como residentes ou de reparto. Sabemos ou somos conscientes que hai xente que non está utilizando correctamente os accesos das rúas peatonais, que non ten por que entrar así no seu vehículo, que non son os dos garaxes ou os de carga e descarga, ou que incluso fai a velocidades inaxeitadas por encima do paso que deberían circular en zonas peatonais, incluso os de carga e descarga, que é o mesmo paso dun peatón. Para poñerlle couto a esta problemática, agora Rabella traballa na posta en marcha de novos sistemas que eviten unha circulación indiscriminada de vehículos polas rúas peonís. Sobre a mesa, polo de agora, hai dúas opcións, pivotes ou cámaras de videovigilancia. Segundo avanza o rexedor, esta última solución é a día de hoxe a máis probable. Controlando o acceso con pivotes, ou ben, que parece que se inclina un poquinho máis por ese sistema, a propia Policía Local, que a través de cámaras de vixiancia, na que rexistren a matrícula, e que todos os vehículos que entren nas zonas peatonais saibamos se teñen dereito non a facelo. O último incidente grave que se rexistrou nunha zona peonil tivo lugar en Vista Alegre. Unha anciá resultaba ferida grave ao ser golpeada por un camión de reparto. O alcalde entende que este feito desafortunado non se debería mesturar coa incorporación de novas medidas de seguridade nas rúas peonís. Creo que aqueles partidos que o traten de utilizar este tipo de cousas se equivocan, porque, ademais de bastante oportunista, é certo que nas zonas peatonais as cargas e as descargas van a ter que seguir facéndose porque hai comercios nas zonas peatonais, que un condutor, desgraciadamente, pode ter un despiste e pasar o que sucede outro día dun atropelo. Polo de agora, a falta da posta en marcha desas novas medidas de acceso ás zonas peonís son os axentes da Policía Local os encargados de supervisar esas zonas e, no seu caso, de sancionar a aqueles conductores que aproveiten para atallar co seu coche por onde non está permitido.